Que tal? Moi boa noite, un saúdo tamén dende este martes, xa día 10, imos desenvolver nos seguintes minutos a información local. Sintonizas a televisión local de As Pontes, comezamos aquí con este espazo no que principiamos falando hoxe do Plan Integrado de Emprego. Un ano máis, temos a opción do Plan Integrado de Emprego xunto con outros concellos da Bisbarra e onte mesmo presentábase no inicio do primeiro dos cursos que temos xa para este mes. O Concello das Pontes inaugurou onte a edición número 7 do Programa Integrado de Emprego, en o que un ano máis van participar as Pontes e os municipios da Capela e as Somozas, coa fin de mellorar a empregabilidade e a inserción laboral dun cento de veciños e veciñas destes tres municipios. Así as cousas, onte poñíanse en marcha a primeira das accións formativas e que volverán contar co respaldo económico da Consellería de Emprego cunha aportación de 140.000 euros, aos que se suman 35.000 euros máis que van aportar os tres concellos implicados. Con motivo do inicio destas accións formativas, a Dí de Industria na Pena, xunto coa delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol, Martina Aneiros, e o director territorial da Consellería de Emprego na provincia da Coruña, Juan José Couce, visitaron o alumnado que comezaba a súa formación na Casa do Peso. A Consellería de Industria apuntaba que novamente o que se vai ofrecer é un programa de formación adaptado ás necesidades reais das empresas da comarca, o que permite lograr cifras de incorporación ao mercado laboral superiores ao 40% dos participantes. O que facemos para poñer en marcha este programa formativo e para que precisamente cumpla o objetivo de que seña máis fácil encontrar emprego e coas empresas locales ver as necesidades reales e efectivas que teñen. Hoxe non están aquí nalgúna presentación, en algún peche acudiron as empresas que tamén participan dentro da parte de prácticas no plan, porque tamén son unha parte moi importante. Ao final, pues que recibades esa formación que coincide efectivamente coas necesidades que hai nas empresas do territorio, principalmente das Pontes, pero tamén hai algunhas de concellos da contorna que participan, pues facilita que despois podades acceder aos postos de traballo que ofertan. Esta nova edición do programa de emprego terá unha duración de 12 meses e ofrecerá cursos de diferentes materias coa fin de axudar a encontrar un traballo a colectivos vulnerables como persoas con discapacidade, en risco de exclusión social, migrantes, maiores de 52 anos ou menores de 30 anos, entre outros. De feito, para este mes de febreiro, o PIE contará con 3 actividades formativas para un total de 55 participantes. A primeira arrancaba onte e tratase dun curso de iniciación en competencias digitais básicas, na que toman parte 15 persoas. Xa o día 19 botará a andar un obradoiro de manipulador de alimentos con 25 participantes e pecharase o mes cun taller de competencias digitais básicas para o emprego con outras 15 prazas dispoñibles. Esta mesma mañá presentábase en As Pontes as diferentes axudas que ten o IGAPE, como xestionalas, sobre todo tendo en conta eses 80 millóns de euros que se van destinar ás Pontes a través do Plan de Reindustrialización para as Vilas Mineiras. O Instituto Galego de Promoción Económica presentou hoxe nas Pontes as bases do Programa de Axudas Europeas para a Transición Xusta, dirixido a atraer grandes proxectos industriais e respaldar as pequenas e medianas empresas afincadas na provincia da Coruña, en especial nos concellos máis afectados polo peche as centrais térmicas das Pontes e Cerceda. 100 millóns de euros entre axudas directas e préstamos que se poden solicitar dende o pasado 31 de xaneiro e das que se daban unha ampla explicación nas instalacións de Seara, da man dun evento ao que se convidou a pequenos e medianos empresarios, persoas autónomas e emprendedoras das Pontes e comarca para deste xeito coñecer as convocatorias que máis se adaptan aos seus proxectos. O alcalde das Pontes foi o encargado de inaugurar esta sesión informativa que tildou de moi relevante para o futuro da nosa vila e dos concellos limítrofes. Valentín González Formoso explicou que grazas a este novo reparto de axudas agora sí que arrinca unha transición xusta para os territorios máis perxudicados polo peche de Endesa e de Meirama e que ata o momento tan só contaba co esforzo económico dos propios empresarios e empresarias da zona. Non é o mesmo, lóxicamente, ler unhas axudas en frío, en bruto, a través do Diario Oficial de Galicia, que ter acceso directo a quen as diseñou e que pode, polo tanto, responder a calquer dúbida que se plantexe respecto ás mesmas. Aproveitar a ocasión para aclarar conceptos como que tipo de entidades empresariais poden ser beneficiarias destas axudas, que cal é a modalidade, préstamo ou fondo perdido, de cales son os sectores que están excluídos das mesmas, cales son os prazos de execución e cal é o importe mínimo e o investimento mínimo que se pode financiar, cal é o importe máximo subvencionable, é dicir, conceptos que son a esencia mesma da orde
e que en realidade é o que máis probablemente lle interese aos que estades, a todos os que estades aquí. Por tanto, eu agradecerlle enormemente a Covadonga e a Chus Lorenzana, que é a Conselleira de Industria, ao seu equipo, pois que sempre estén dispostos a acceder á transparencia, a ser constructivos, a ser útiles a quenes sodes os destinatarios desta orde, e creo que desta maneira é como se construye, pois, de verdade, unha transición xusta. Dicía agora Pepe Severiano, non? Decir que, ao final, a transición de xusta a xusta, a ver se empeza a ser xusta agora, non? Decir, e si pois, polo esforzo dos empresarios e da xente que a está afrontando ata o de agora, sin axuda de ningún tipo. Sin axuda de ningún tipo. A partir de agora, con axuda específica, que é certo que é un importe bastante relevante, e que veremos se supón un mecanismo tamén de diferenciador e de impulsión das inversións aquí no noso territorio. Xunto co alcalde das Pontes, estivo a directora xeral do Instituto Galego de Promoción Económica. Covadonga Atoca animou aos presentes a optar non só a estes programas de axudas, das que as Pontes e Cerceda van contar con 40 millóns de euros directos, senón tamén as diferentes liñas económicas que impulsan dende o propio IGAPE. Somos responsables dende a Consellería de Economía e Industria de facer chegar estes cartos de fondos de transición xusta ás empresas que hai no territorio, en principio en Galicia, e hoxe tamén imos a falar tamén de outro tipo de axudas, ademais de falar de transición xusta, con explicando de maneira pormenorizada os dous instrumentos que levan o apelido de fondos de transición xusta, principalmente o que falaba o alcalde, esos 80 millóns para proxectos de descarbonización, dos cales 40 están reservados a dos territorios afectados que son as Pontes e Cerceda, pero tamén de falar para a provincia da Coruña, neste caso, dos préstamos parcialmente reembolsables que tamén levan o apelido de Fondo de Transición Xusta. Pero o IGAPE tamén imos facer unha pequena referencia a outro tipo de axudas que tamén poden ser moi interesantes para as empresas e que o que se trata, o máis importante, é identificar perfectamente cal é a necesidade que ten a empresa para ver onde pode encaixar a día de hoxe 15 liñas de axuda con un investimento de 282 millóns. Efectivamente, o que hai que identificar ben é como pode ser interesante para a miña empresa. Tras a apertura oficial desta xornada, tocaba dar paso á información máis detallada destas convocatorias. De feito, debulláronse moi polo miúdo as características específicas de cada convocatoria deste programa de transición xusta, dende o prazo de solicitude, ata se tratan de axudas por concorrencia competitiva ou por adxudicación directa, prazos de execución dos proxectos ou tipos de gastos subvencionables. Por outra banda, abordáronse outras liñas de respaldo económico que o IGAPE ten en marcha, como os 20 millóns de euros en préstamos directos, reembolsables en 15 anos, ou iniciativas como o programa Reacciona, as axudas a startups ou o desenvolvemento de inteligencia artificial en procesos industriais. Un amplo programa de opcións que poden ser de gran axuda aos empresarios, autónomos e emprendedores de toda a comarca e que, por suposto, recibiron resposta ás súas preguntas específicas, xa que unha vez rematou a exposición xeral, cada participante puido consultar o seu caso persoal e que tipo de axudas se adaptan ás súas necesidades. Estamos xa moi perto da cabalgata do Entroido, de feito queda exactamente unha semana e o martes que ven e aínda estamos a tempo para anotarnos, para participar. Estamos a tan só 5 días de que o Entroido tome as rúas da nosa vila. Unha festa que aquí nas Pontes non só é sinónimo de boa gastronomía ou recoñecemento e revalorización do sector primario grazas á Feira do Grelo, senón tamén de diversión, algarabía e, por suposto, moitos disfraces e carautas. De feito, de seguro que xa hai quen ten rematado o seu traxe para estas festas e quen tamén está cos últimos detalles para elaborar unha proposta original, atractiva e da máis novidosa para participar nunha nova edición da cabalgata de disfraces que o martes da vindeira semana vai percorrer as rúas do centro urbano. E que os premios deste 2026 son do máis atractivos, con máis de 7.200 euros en xogo, e que se van repartir entre as categorías de adultos, infantil, centros educativos, grupos e carrozas. De aí que xa está aberto o prazo para anotarse no desfile de disfraces, que unha vez máis vai partir da Rúa Monte Caxado ás 5 da tarde con destino á carpa do Colexio de Santa María, onde vai ter lugar a entrega de premios. Os requisitos, como sempre, para participar pasan por cubrir o formulario de participación, que xa se atopa na web aspontes.org, e que se pode enviar online mediante a sede electrónica municipal ou entregar en papel no Rexistro Municipal do Concello ata o luns día 16.
Os premios, como dicíamos, son do máis atractivos. Así, na categoría de grupos, haberá premios de entre 300 e 700 euros, segundo a cifra de compoñentes. En carrozas haberá en xogo algo máis de 2.000 euros entre as tres mellores propostas. Os centros educativos da vila tamén optarán a premios de 400, 300 e 200 euros, cos que se busca recoñecer o traballo colectivo, interxeracional e a participación comunitaria. E na categoría de adultos, os premios acadan ata os 225 euros en parellas ou tríos e 100 euros na categoría individual. Na modalidade infantil teremos premios individuais e tamén para parellas ou tríos con 250 euros en xogo e en meniños menores de 6 anos repartiránse 500 euros en vales de 25 euros cada un. En resumo, uns premios que axudarán non só a fomentar a imaginación e a creatividade a hora de deseñar un traxe que convenza ao xurado, senón tamén a facer do último día do Entroido das Pontes unha festa de altura. En Entroido tamén temos a Feira do Grelo. Todos e todas esperando que o tempo nos dé unha pequena tregua para este sábado, sobre todo para este domingo. De momento que temos garantido que teremos actividades a cuberto baixo carpa que son das clásicas, unha garantía contar con eventos e con citas como a dos produtos de tempada ou os de artesanía. Unha das propostas que nunca falla é sinónimo de éxito seguro ao beiro da Feira do Grelo e a mostra de artesanía e produtos de tempada que sempre ten o seu merecido lugar na programación desta cita de Entroido. Un ano máis, as Concellerías de Cultura e Turismo quixeron apostar a cabalo gañador e complementar o tradicional certame de cestas con outra homenaxe ao sector primario e que de paso tamén serve para dar a visibilidade e importancia que merece a eses produtores e produtoras do campo. Así as cousas, tanto o sábado como o domingo, na rúa Ramón Cabanillas, volveremos contar con diferentes postos de produtos artesanais, como a mel, queixos, embutidos ou doces de produtores da comarca dos arredores, e que conquistarán os padais dos veciños e visitantes da man dos seus produtos. Xunto a eles non van faltar artesáns e artesás do coiro, a lá, a madeira, o bordado, a xoiería, as candeas ou a costura, con diferentes artigos e que tamén son toda unha referencia desta convocatoria pola súa gran calidade e o valor engadido que supón o selo Artesanía de Galicia, que certifica a súa profesionalidade. Con eles tamén unha asociación clásica que non se perde nunca este tipo de citas, como son os Amigos da Madeira, e que porán a funcionar os tornos e o cincel dende primeiras horas da mañá do sábado, incluso para que aqueles e aquelas que así o desexen proben e se animen a coller unha gubia. Unha interesante proposta para desfrutar do sábado e do domingo sen ter que coller o coche e por riba cun amplo horario, xa que o sábado o mercado e a mostra de artesanía abrirán entre as 10 e as 2 da tarde e de 4 a 7, e xa o domingo de 10 a 4 da tarde de xeito ininterrompido. Nova actividade cultural en As Pontes destinada aos máis pequenos e pequenas da casa. Desta vez foi un original obradoiro de lettering. A Biblioteca Ribera Rouco, co respaldo da Biblioteca da Deputación da Coruña, ofreceu onte unha nova actividade artística, neste caso a mocidade, e que consistiu nun obradoiro de lettering. Unha proposta do máis novidosa para un público de entre 12 a 16 anos e que polo xeral non soe ser o principal destinatario da oferta de contacontos ou talleres que se poñen en marcha dende este espazo. Así da man da artista gráfica Belén Méndez, máis coñecida como Naku, unha dúcia de rapaces e rapazas puideron desfrutar de balde dunha sesión de caligrafía artística empregando o braspen, un rotulador con punta de pincel e con que os nenos e nenas participantes puideron dar os seus primeiros trazos. Tamén aprenderon a crear volume nas súas letras, empregando as sombras e as luces. De feito, durante a hora e media que durou a sesión, xurdiron composicións visualmente do máis atractivas, male tratarse de rapaces e rapazas neófitos nesta arte de experimentar co trazado das letras e coa súa forma. Tras a súa visita a éxito nas Pontes, Naku seguirá dando conta dos seus coñecementos e fomentando a creatividade deses xoves artistas das letras por toda a provincia, e que da man da Biblioteca da Deputación da Coruña xa conta con citas na súa axenda ata xuño e que van levar por concellos como a Cee, San Sadurniño ou Melide. E volvemos con Entroido, pero quedamos cos máis pequenos e cos máis pequenas, porque falamos da festa do Entroido que vai organizar tamén un ano máis para todos os centros a coordenadora de AMPA Sabrente.
A coordinadora de Ampas Abrente vai recuperar a vindeira semana a súa tradicional festa de Entroido. Unha cita que irá dirixida a nenos e nenas de todas as etapas educativas e que xa ten data o venres día 20 no Lar de Endesa. A igual que en celebracións previas, haberá diferentes horarios segundo a idade dos pequenos e pequenas participantes, polo que a festa para os nenos e nenas da Barosa vai se desenvolver de 5 da tarde a 7 menos 10. Os pequenos e pequenas de primeiro a cuarto de primaria están convocados para as 7 da tarde e pecharán os máis maiores, os estudantes de quinto e sexto de primaria, secundaria e ciclos formativos, cunha celebración que botarán dar ás 9 da noite. En canto ao programa, as 3 convocatorias contarán con animación dos monitores e monitoras de Noliños, a música dun DJ e actividades complementarias como xogos, zona de pintacaras e concurso de disfraces. A inscripción é obrigatoria e todos os nenos e nenas que desexen participar deberán entregar no seu colexio o formulario debidamente cuberto que hoxe mesmo levarán para os seus fogares. O prazo para anotarse estará aberto ata este mesmo venres. Imos anunciando xa cal vai ser o cine desta fin de semana. Terémolo tamén nestas xornadas de Entroido, de Feira do Grelo e a maiores, como sempre, cine. As Pontes vai contar cunha intensa programación cultural para esta fin de semana grazas ás distintas actividades que veremos ao beiro da Feira do Grelo, pero iso non quere dicir que a sala de proxeccións da Casa do Peso este de descanso. De feito, esta fin de semana de Entroido tamén teremos a opción de desfrutar do mellor cine da actualidade e sen ter que visitar outros concellos. Así as cousas, para a sesión infantil, tanto o sábado como o domingo, teremos Frankie y los monstruos, un proxecto británico de animación dirixido por Steve Hudson e Toby Genkel que nos levará a un misterioso castelo aillado onde un científico tolo é quen de dar vida ás criaturas máis insospeitadas e coas que se pretende facer o dono dun circo de fenómenos para crear un novo espectáculo. ¿Estamos aquí escondidos, aferrados unos a otros y muertos de miedo? Sí. ¿Están preparados para ver monstruos? ¡Tenemos un éxito! Frankie es mi súper mejor amigo del mundo mundial, así que tengo que rescatarle. Es mi héroe. Lo lleva claro. Sí, no tiene nada que hacer. ¡Prepárate! ¡Al rescate! Hola. ¡Ah! ¡Una humana! Para una aventura monstruosa. ¡Humanos! ¡Por todas partes! ¡Vamos, monstruos! Frankie los monstruos proxectarase o sábado ás 5 da tarde en sesión neurodiversa e xa o domingo no mesmo horario, pero nas condicións de iluminación e son habituais. E para o público adulto chega unha das grandes favoritas dos vindeiros premios Oscar. Falamos de Marty Supreme, o novo filme do actor franco-estadounidense Timothée Chalamet, no que se pon ás ordes do director Josh Safdie. Un drama con tintes de comedia baseado na vida real de Marty Reisman e o que encarna Chalamet, un rapaz de clase obreira que fará todo o posible para converterse en famoso grazas á súa experiencia xogando ping-pong. Tengo un objetivo. Si crees que es una suerte, te equivocas. Tengo la obligación de lograr algo muy concreto y esa obligación implica un sacrificio. Mi vida se desmorona, pero saldré de esta. Si necesitas ayuda, puedo dártela. Sé que cuesta creerlo, pero este deporte llena estadios en otros países. Es cuestión de tiempo que me veas en portadas de revistas. Martín, no quiero controlarte. ¡Es inaceptable! ¡Inaceptable! Pero creo que no entiendes lo que está en juego. No tienes ningún poder aquí. ¿Y qué harás si tu gran sueño no sale bien? Eso ni se me pasa por la cabeza. Chalamet conta con Gwyneth Paltrow como coprotagonista nun filme do que poderemos desfrutar o sábado ás 7 e ás 10 da noite e xa o domingo dende as 7:30 da tarde. E seguimos tamén con formación musical en As Pontes, aparte de que durante estes días falaremos seguramente desas diferentes actuacións, desas diferentes demostracións da Escola de Música e da banda, agora que temos formación específica para xente que estea a practicar, que estea a estudar saxofón.
A marxe da intensa semana de actuacións que nos queda por diante da man dos alumnos e alumnas da Escola de Música, a Banda Cultural e Recreativa tamén está traballando noutro tipo de actividades coa vista xa posta no mes de marzo. Así, o día 7, dentro do Departamento de Saxofón, vai ofrecer unha masterclass desta especialidade e da que se vai encargar o músico Marcos Mariño. O mestre de saxofón no Conservatorio Xoán Montes de Lugo estará en menos dun mes nas instalacións da Escola de Música da man dunha sesión que se vai desenvolver en xornada de mañá e tarde e con prazas limitadas. De feito, haberá 10 prazas por alumno en activo e o prezo por participante será de 20 euros para estudantes da Escola de Música, 40 euros para estudantes externos e 10 euros para os que desexen asistir como ointes a esta formación. As inscripcións xa están abertas e abonda con contactar cos mestres da Escola de Música, acceder ás súas redes sociais, telefonar ao 669 264 627 ou ben enviar un correo electrónico ao enderezo escolademusicaspontes@gmail.com. Foi todo por hoxe, foi todo por este martes. Ata aquí chegábamos. Grazas pola atención prestada. Convidávos ao ver mañá. Aquí estaremos como cada noite na televisión local nos informativos diarios. Grazas, de mañá, boa noite e bo descanso.